Gracias, presidenta. Buen día a todas y a todos. Eu quero empezar hoxe esta primera intervención no pleno felicitando o povo catalán polo resultado nas eleccións do pasado domingo e felicitar expresamente as CUP polo seu resultado e o seu éxito electoral. Cuestión que en Galiza pois parece máis complicada poder falar de dereitos de nación e de recoñecemento de nación, así como desenvolver políticas dirixidas a mellorar as condicións sociais e económicas do noso povo. Agradecer ao Consello de Contas o seu traballo e lamentar que a maior parte do mesmo se xa desbotado polo PP, nun acto de absoluto desprecio pola súa labor e polo povo galego. Das 40 resolucións, 3 foron aceptadas e o resto rexeitadas. Foi rexeitada, por exemplo, a resolución número 1 que pretendía dotar o Consello de Contas dos medios humanos, materiais e tecnolóxicos necesarios para realizar a súa labor de prevención e loita contra a corrupción. Non se entende como a ningún organismo se lle pode encargar unha labor e despois non darlle os medios, nin materiais, nin humanos para que a realice, a non ser que toda esa cuestión non se xa máis que pura propaganda. Igual que a resolución número 2, donde se nega a cumprir todas as recomendacións do Consello de Contas. Tamén temos que decir que estamos neste debate precisamente porque a oposición ten que convencer o goberno de que cumpra as recomendacións do Consello de Contas en vez de estar aquí escoitando cales son as recomendacións que non cumple a Xunta e cales son os motivos para non cumplirlas. Estos son os grandes absurdos da pseudodemocracia na que vivimos. Así, o Partido Popular rexeita, sin ningún tipo de explicación, as recomendacións que fai o Consello de Contas e que están recollidas na resolución do Grupo Mixto 3, 4, 5 e 6 e que van dirixidas a integrar os organismos e entidades autónomas na Conta Xeral da Comunidade Autónoma dentro do Plan de Contabilidade do ano 2010. É dicir, con 5 anos de retrasos, o Consello de Conta sigue reclamando esta actuación. Tamén a resolución número 8 que instaba a abandonar a práctica de recorrer a ampliación de decretos para gastos que non son imprevisibles, a resolución número 9 que instaba a abandonar a práctica do abuso da utilización do programa de imprevistos, a 10 que instaba a abandonar a práctica de empregar o fondo de contingencia como unha ferramenta de gasto corrente, ou as 11 e 12 que pedían o cumplimento da anualidade orzamentaria, acabando co desplazamento das obrigas a exercicios futuros. Rematas o tempo, porque a verdade é que 5 minutos para falar de todo o debate sobre o informe do Consello de Contas é excesivamente pouco tempo, pero decir tamén que foron rexeitadas todas as emendas dirixidas a conseguir unha maior transparencia no uso dos fondos europeos, así como na racionalización do sector público instrumental e render as contas dos fondos de capital de risco. Tamén as resolucións 27, 28 e 29 que instaban a Xunta a implementar un acordo coa representación legal dos traballadores e das traballadoras en relación cos plans de actuación de FEGAS para que este se atinxa os obxectivos a alcanzar, que a adecuación da programación dos cursos estea en relación coa demanda formativa e elaborar, xunto coa representación legal dos traballadores, unha RPT de FEGAS que distribuya o personal por áreas funcionais con indicación dos requisitos necesarios para o desempeño dos postos. Tamén a resolución número 30 que instaba a Xunta a erradicar a práctica de formalizar contratos temporais que se renovan sucesivamente vulnerando os dereitos dos traballadores e precarizando as condicións laborais dos traballadores públicos. Tamén as 31, 32, 33, 34, 35 e 40 dirixidas a fiscalizar a labor dos ERGAS e a fiscalizar fundamentalmente tamén a
ocurrido en Hospital Álvaro Cunqueiro en cuanto a concesión de obra, cumplimiento de cláusulas, incumplimento de OCUSTE y OCUSTE engadido por las deficiencias detectadas. También a resolución 36/78 que instaba a controlar los servicios sanitarios concertados y a cesar la su política de seguir concertando servicios sanitarios, tal como manifiesta el propio Consejo de Contas que da voz la alarma. E para final, analizar a resolución número 39 que vuelva a insistir en la necesidad de fiscalizar a la labor asistencial que está realizando Hospital Povisa, discriminando cuáles son los ingresos y gastos de la parte privada y cuáles son los ingresos y gastos de la parte pública, para garantizar que los cartos públicos no son usados para actividad privada. Nada más, muchas gracias.